Boas, benvidos a Pulso Activo. Eu son Edi, o teu adestrador, e hoxe imos a facer unha rutina rápida e sinxela para manter o corpo activo e despexar a mente. Tipos o espazo, colle aire e imos aló. Xa estamos aquí unha vez máis, como estades? Ben. Xa vedes que veño moi ben acompañado. Hai algunha maniota por aí? Sí, hai. Bueno, eso é normal, eso significa que estivemos traballando. Pois, mira, bastante ben, a verdade. Eu tiña medo de ter maniota nesta clase, porque claro, non foi tan doada como parecía, pero ben, como estou aí correcto, polo de agora ben. Non teño maniota ninguna. Non che digo que dentro de media hora empecen as pernas a fazer tocoloto. Pero por hoxe estou moi ben. Ben, hoxe imos a traballar o que ven sendo un poquinho os glúteos, as pernas e os sombreiros, de acordo? Preparámonos na casa e imos alá. Comezamos con mobilidade articular. Comezamos aí desde o pescozo, dibuixando círculos, eso é. Cada vez máis amplios. Imos aí comezando a sesión. Ahora imos a baixar, imos á zona das cadeiras e dibuixamos círculos. Estos sí que poden ser máis amplios. Eso é. Cambiamos o sentido. Alguén moveu cadeiras este fin de semana? Que? Hai que a bailarina. Sí, se puido. Bueno, bailarina tan calada. Ti estás moi curioso, Edi. E vos na casa, ben, xuntamos os xeonllos e imos alá, as mans encima e imos dibuixando círculos. Seguimos aí. E imos a cambiar ahora aos pulsos e os nocellos hacia fora, hacia dentro. E imos a empezar xa co quecemento, imos a coller un pouquiño de temperatura. Estamos listos? Vamos. Sí, vale. O que imos a facer agora é imos a levantar os xeonllos hacia arriba e imos a coller un pouquiño de ritmo, vale? Comezamos aí subindo, eso é. Vai collendo temperatura ao corpo, levantando ben os xeonllos, moi ben, moi ben. Todo o que poidamos, vale? Cada un na súa casa o que poida. Moi ben, Estrella, eso é, ves, cada un o seu ritmo. E imos a pasar agora ao seguinte exercicio, imos a facer moi parecido. O que imos a facer é, vamos a levar o codo contrario, entonces, arriba e cada vez un pouquiño máis rápido, vale? Fixadevos como fai Estrella, que vai ao seu ritmo. O Noemi. O importante é eso, mover aí ben a cintura e levantar as rodillas. Mantemos aí. Eso, sabemos como vai subindo a temperatura. Ánimo. E a coordinación tamén. Eso, tamén é coordinación. Últimos segundos. Eu cambiei de xeito. Ai, la vida santa, Jesús. Moi ben. Xa vemos que vai a temperatura vai para arriba, vale? Ahora, seguimos. Últimos 30 segundos. Imos a facer agachamentos. Entón, coloco o meu aquí para que me vexades. E imos ir hacia baixo. E arriba, o cu hacia atrás, apretamos e subimos, eso é, moi ben. O importante, levar o cu ben hacia atrás, como se nos estuviéramos sentando nunha silla, nunha cadeira, imos e soldamos arriba. 30 segundiños. Veña, queda pouco, como imos. Imos. Vale, e Imos, terminamos. O quecemento é a morte. O quecemento di aquí que é o quecemento, pero en verdade isto, para min xa está, non sei, o quecemento é para aquecer, non para estoupar. Pois a verdade é que teño cero maniotas. Vou ter que falar co entrenador porque vir entrenar e facer isto é como non facer nada, estar na casa. Que dé máis caña. Teño maniotas porque outro día viñeme arriba cos halteres, collinos e chegoume. E unha vez que acabamos o quecemento, imos a empezar agora ca parte principal. Imos a traballar agora o que ven sendo co agachamento ruso. É parecido ao agachamento que fixemos antes, pero ten as seguintes diferencias. Antes era cos pés a anchura das cadeiras, ahora imos a separar os pés un pouquiño máis das anchura das cadeiras, as puntas dos pés miran hacia fora, importante, imos a coller as mancuernas que temos aquí, e imos a manter os brazos completamente estendidos hacia baixo e o que imos a facer é levar o cu hacia atrás, como se nos estuviéramos sentando nunha cadeira
ides ver como, por exemplo, Estrella, que ten unha cadeira aí, como se nos sentáramos, vale? Que imos a facer, tal cual estamos, levamos o cu hacia atrás, mantendo os brazos extendidos, levo e subo. Eso é, collo aire ao baixar e subo. Moi ben. Imos a facer un total de 10 repeticións e 2 series. Vamos con 4. Importante que os xeonllos non sobrepasen as puntas dos pés. Van 6. 7. 8. Manteño os brazos tendidos. 9. E 10. Moi ben. Bueno, voulle cambiar as pesas, que esta está moi lixeira. Valle cambiar as pesas. Bueno, importante, na casa, teño moita manía. se vos tedes algo con peso, mismo unha garrafa de auga, mismo botellas, o que vexades, vos utilizade o de peso, vale? Non ten por que ser unhas mancuernas. Neste caso, vemos como as nosas compañeras cambiaron. Íbame chivar. Hai mañotas, non? Polo que vexo. Hai mañotas. Sí, un pouquiño. Unha pouca de Isto vai ser un reto que eu teño ahora- máis anos que a ti, E ahora preparados porque Pero imos a estou máis empezar gastada. ca segunda serie. Pois nada, cambiei con Silvia porque eu vina que ela está novísima e eu xa estou un pouco gastada, digo, Que cambio? Non foi un cambio. Ela deu máis halteres e cando me din conta teña as halteres na man. estou fertísima, o que pasa que disimulo super ben, para que nos sintamos todos super potentes. Cando estaba rematando a clase, acordeime dela un anaquiño. Dame a min que a que vai ter maniotas na próxima clase, igual son eu. Imos alá, tal cual nos poñíamos, pés separados máis da anchura das cadeiras, estendemos os brazos e collemos aire ao baixar e solto subir. Collo ao baixar e solto subir. Vou a mirar que estén facendo ben o exercicio. Moi ben. Ide contando en alto como están eses corpos. Van 4, se non me equivoco, non? 5 ahora. 5. Moi ben, Estrella aí sentándose na cadeira. Perfecto. Sigo con vos. Imos abaixo. Cantas quedan? Unha. Unha. Novena. E queda unha. Unha, non me fagades trampas. Que áxiles estamos. Moi ben. E rematamos este exercicio, vale? Edi explica moi ben o que as adaptacións para facer eu e para facer a xente na casa, para que non haxa problemas, que despois estiras demais e que non hai necesidade. Ahora o que imos a facer é separar os pés á anchura das cadeiras, como cando facíamos un agachamento normal. As mancuernas, aquí nos ombreiros, os cóbados, cerca, vale? Non que non se abren, aquí. E imos a facer o movimento como o do agachamento, bon hacia baixo, collendo aire, e arriba solto con impulso, elevo. Collo aire ao baixar, levando o cu hacia atrás, e solto arriba. Collo aire, e solto arriba. Eso é moi ben. Póñome de lado para que vexades que os meus xeonllos non sobrepasan as puntas dos pés. Van 6. Eso é. Os cóbados cerrados. Eso. 2 máis. Fixadevos en Estrella, como fai con cadeira. E última. Vale, moi ben. E imos a relaxar ahora un pouquiño a zona dos ombros, que estamos traballando na casa. Cada un é importante o seu ritmo, vale? Nos marcámolo e vos como poidades, vale? Non hai, isto non é ninguna competición. Non fagades como Noemí e Silvia, que creo que compiten entre eles. Pois o cambio de halteres entre Silvia e Noemi vinos ben, porque hai que cambiar un pouco os roles, e a de 40 anos tamén pode aumentar un pouquiño o peso, e ao revés, e ir competindo entre elas. Ben, e agora o que imos a facer é o seguinte, imos a seguir traballando a zona dos ombreiros, vale? Agora vamos a deixar un pouco as pernas quietas. O que si vamos a hacer é colocar os pés separados á anchura das cadeiras, as pernas semiflexionadas, cóbados semiflexionados, brazos extendidos, e agora imos a facer 10 repeticións de elevacións laterais con mancuernas, vale? Vamos a traballar a zona dos ombreiros e do trapecio. Collemos aire e solto arriba, sin sobrepasar a zona dos ombreiros. Eso é. Imos a facer un total de 10 repeticións, perdón. 4, 5, acordadevos, cóbados
flexionados, vale? Non me estendades do todo. Cantos van? 8. 8. Carajo, como le vas a contar? 10. Moi ben. Relaxamos aí. Dos poucos exercicios que fago na casa, pois as aperturas moi ben, levabas moi ben, e vamos, con ese peso alixeirado, levar moitísimo mellor. Pouco de trampa si que era, pero... E agora imos a facer outro exercicio, vale? Imos a facer un agachamento lateral. Neste caso, por exemplo, Estrella o que vai a facer vai utilizar unha pica. Se tedes na casa un pau da escoba, válenos igual, vale? Importante, o que imos a facer é con mancuernas. Ora manteño as mancuernas aquí ou o peso que teñades na casa. E o que vou a facer é 10 veces ir a un lado e ao outro. Voume a desplazar, vou a flexionar o xeonllo dereito e volvo a posición inicial. E vou hacia outro lado. E aquí conto unha a cada lado. 2. 2. Eso é. Volvo a posición inicial. Flexiono e volvo. En total, temos que facer 10 a cada lado. Volvemos, vedes que vou deslizando o pé para a posición inicial. Van 4. Importante, o xeonllo que flexiono, que non sobrepasa a punta do pé. O cu levámolo hacia atrás. Van 5, verdad? Sí. Eso, non me comades ninguna, 6. Eso é. Anxo, po calado que estás, sempre contestas para as contas. Ánimo, veña que estamos acabando esta serie e imos a facer 2 series que eu vexo que esta xente ten ganas de marcha, Vamos ao lado. Cantas van? 10. Todas. Perfecto. Podía ser un sacho dun mango, podía ser da vasoira das bruxas do Xamaín, pero eso é algo que hai en todas as casas. Entón, recurrimos ao próximo, o que está preto. Hai que ter imaginación, hai que activar o corpo e a mente, que vos lo digo eu. Imos a comezar hacia o lado dereito. Entón, comezo na posición inicial, abrimos, imos, 1, eso é, contade comigo en alto. 1, no, 1, 3. 2. 3. Non se toma nada en serio. Estrella, que escoitoche protestar. Non cuela nada, Se fora para ir a bailar a discoteca non dicíamos nada, Cada cosa ao seu tempo. Ánimo, que estamos xa, vamos pola mitade. Eso é. E vos na casa como estades, vale? Estades ben? Mellor que non, seguro. Seguro. Eu creo que na casa están, vamos, como a toros xa, Tampa outra. Claro que sí, home. E senón, pouquiño a pouco, é normal que o corpo se resinta da primeira sesión, un pouquiño, e que estes días, pois, teñamos un pouquiño de corpo mazao, digamos, pero eso é porque estamos traballando. Xa fai 2 repeticións que pensei que rematábamos. Creo que xa acabamos, Sí. Anxo é simpático como el solo. E, bueno, parece que é moi forte, pero tamén lle costa. Anda intentando enganar un pouco a Edi, tamén o fai Noemi. Estrella e eu estamos caladas e, bueno, ao final, a que está facendo todas as clases son eu. Ora, xa vedes, estamos no chan, imos a facer elevación de pelvis, vale? Imos a seguir traballando esa zona aí dos glúteos, a zona dos lumbares. E o que imos a facer é moi sinxelo. Imos a acostar boca arriba, imos a levar os talóns preto dos glúteos, o máis preto que poidamos, separados a anchura das cadeiras. Ben, cabeza apoiada, ombros relaxados, os brazos estirámonos ao longo do corpo, e o que imos a facer é, collemos aire nesta posición, apretamos glúteos e subimos elevando cadeiras. Imos baixando, apoiando vértebra a vértebra e solto arriba. Apreto o glúteo e vou apoiando vértebra a vértebra ao baixar. Eso é. Imos a facer este exercicio un total de 10 repeticións, van 4, e imos a facer 2 series, vale? Vale. Eso é, así me gusta que me obedezcan. Tan obedientes son estos. Que remedio. Arriba, quédanos 3. 2 máis.
acordádevos de ir vértebra a vértebra apoiando. E última. Moi ben, e o que imos a facer agora, recollemos 10 segundiños, relaxamos aí a zona lumbar e des a notar que neste traballo tamén imos traballar a zona dos isquios, vale? Esta zona que facemos forza e é moi importante apretar os glúteos para non dañar a zona lumbar, vale? Ben, imos alá, vamos a volver a facer o ejercicio, colocámonos ben, outra vez como estábamos, pese para a anchura das cadeiras, talóns cerca dos glúteos, brazos tendidos longo do corpo, o cuello, importante, vale? Non facemos forza ca cabeza, mantemos e collemos aire e solto arriba, apretando glúteos. Elevamos ese ombligo hacia dentro tamén, apoio vértebras. Eso é. Moi ben. Seguimos, contamos en alto. 7. Moi ben. 8. 7, non máis 7, non máis 7. Si, 4. Non me fagan trampas. Estaríamos empezando. Aquí fan como no parchís, comen unha e contan 20. Bueno, imos en 7 xa. Eu non, eu fagoche caso, Moi ben, Seguro, Estrella. seguro. Acordádevos, apretar ben a zona dos glúteos para non dañar a zona lumbar. Creo que quedan 2, se non me equivoco. 8. Claro, de Moi repente, ben, que ben levo claro. as contas, 9, E última. 10. Moi ben, recollemos e dibuixamos círculos, descansas a zona lumbar, esa espalda. Como vexo que lle costa un pouquiño a algún, pois ao mellor levábamos 2, decía que levábamos 7, por botarlle unha mao hasta que se poñan xa máis fuertes co paso dos entrenos. Por elas completamente. Eu as que fagan falta. Imos a seguir traballando nesa mesma posición. Ahora o que imos a facer é o mesmo, pero mantendo sempre a cadeira arriba, vale? Apertando glúteos e mantemos aí 30 segundos. Estades preparados? Sí, Pois veña, colocamos na posición que estábamos, pero ahora xa vamos a manter o traballo isométrico arriba. Collo, tal e cual estábamos, e elevo, apreto glúteos e manteño aí 30 segundos, vale? Facendo respiración. Collo aire e solto pola boca. Ao soltar pola boca, isto é unha respiración de pilates, levo o ombligo hacia dentro e activo o suelo pélvico, que é É normal temblar, non? moi ben, baixamos. Se non estás en forma, sí. E agora imos a recoller. Entón, o que imos a facer agora é imos a estirar as pernas, imos a estirar os brazos e mantemos aí como se nos tuveran, como se fósemos a crecer aí uns centímetros, tíranos dos nocellos, dos pulsos, as puntas dos pés que miran hacia baixo, manteño aí uns segundiños. Moi ben. E imos a relaxar. Relaxo e agora, como fixemos outro día, flexionamos o xeonllo, ca man contraria, empuxamos hacia o lado contrario, brazo extendido, a perna de abaixo tamén extendida, miramos hacia a man e manteño aí. Aguantamos uns segundiños e agora imos a cambiar de perna de brazo. Eso é. E virán Vale. cousas peores. Ben, ahora ímonos a incorporar despaciño, imos a estirar aquí un poquinho a zona dos aductores, sentados, empuxamos aí cos cóbados, abrimos un pouquiño as pernas, mantemos espalda erguida, aguantamos aí, e só nos vai a quedar un exercicio por facer, vale? Que vai ser a zona dos ombreiros, que tamén a traballamos hoxe cas mancuernas, vos na vosa casa con diferentes tipos de peso, cada un sempre adaptado á súa forza. Moi ben. Ahora, tal cual estamos mismo, estendo un brazo e paso outro por detrás e imos a empuxar hacia o noso corpo, vale? Para estirar aí a zona dos ombreiros, dos deltoides. Manteño aí. Vale, cambiamos de brazo. Vale, imos acabando. Moi ben. E seguimos acabando a sesión de hoxe. Hoxe xa finalizou. Que tal, rapaces? Ben. Moi despaciño para arriba, Ben,
Ben? Sí, sí, sí. Eu esta xente cada vez a vexo máis en forma. E vos preparadevos porque ides a acabar, vamos, corpazo seguro. Fantástico traballo, xente. Terminamos aquí unha das nosas sesións de pulso activo. Lembra manter o corpo sempre en movimento na casa. É moi importante para despexar a mente. Gracias por acompañarnos. Eu son Edi e lembra, mantén o pulso activo. Bo traballo, chicos. Hola. Moi ben. Vamos. Así me gusta. Outro día máis. Otro día. Reina, creo que esto é teu. Gracias, gracias.